Que tal, saúdos, boas noites? Pois case que 7 días despois do último xogo traíñas, mantemos os titulares case que iguais. Amegrove e Mecos, líderes invictos, 3 regatas da Liga na Liga A, 3 na Liga B e 3 vitorias de Amegrove e 3 vitorias de Mecos. E no que na Liga CT, pois igualdade máxima, porque en 2 días distintos, 2 regatas distintas, tan só un segundo de diferenza que non é nada, entre Cabo da Cruz e a Sociedade Deportiva Tirán. Peor, outra fin de semana máis, lle foron as cousas a San Bertolomeu de Meira. Dous convidados esta noite connosco, adestrador de Coruso, Benjamín Vázquez. Boa noite. Hola, boa noite. Un debutante na Liga A. Que tal nestas primeiras regatas? Sí, bueno, quizá non tan ben como pensamos, pero ben, o objetivo era consolidarse nesta liga. E, bueno, parece que o estamos conseguindo pouquinho a pouco. Bueno, hai 4 equipos aí que estades nun abano mínimo de 5 ou 6 segundos. Sí, hai bastante, sí, igualdade na zona media. Entre, incluso o terceiro non está lonxe, pero o cuarto, quinto, sexto, pois estamos bastante apretados. Outro convidado, Iván 30 de Mecos, líder da Liga B. Boa noite. Hola. Todo perfecto, non? De momento, sí. 3 regatas, 3 vitorias. Agardabades este comezo? A ver, o inverno foi bo. Podías aspirar xa a dicir, bueno, pois se faz un inverno bo, tens máis posibilidades de que teñas un verán. Pero, a ver, sempre cada un guarda as súas ases debaixo da manga e non sabes quanto que te podes topar, pero se ves nas cronos xa tes ideas. Pero, bueno, empezamos ben. Ahora a ver como acabamos. Pois levamos tanto na Liga B como na Liga A 3 regatas, debullámolas. Esta fin de semana houve 2 regatas na Liga A. Imos coa primeira, Vilaoxán, porque imos ver unha imaxe que quizáis é determinante para a Liga. E o protagonista da imaxe é Mugardos. Todo o mundo di que esta temporada vai ser unha loita entre Mugardos e Amegrove. A Mugardos aconteceulle isto onte. Mal na primeira virada e aí perde máis de 40 segundos con respecto a Amegrove. Benjamín, ti que estás na Liga A, Benji, pode ser determinante para a Liga este erro de Mugardos? Sí, sí que pode ser. Home, só van 3 regatas, é un pouco cedo para ver como se vai desenrolar a liga inteira, pero é un fallo que pode nos pasar a calqueira, pero que penaliza demasiado. Son demasiados puntos os que lle quitan de repente por unha maniobra que son maniobras asustadas, no? Que nos días así con tanto vento e esas condicións, un pequeño erro de patrón, do piqueiro, enseguida é fácil tragar unha boia e cometer ese fallo. Iván, 7 puntos na clasificación entre Amegrove e Mugardos, consecuencia deste erro. Como ben dice Benja, é que xogaste, casi estaban aí os dous e ahora mesmo descológanse un pouco, bastante. Como dice ben o meu compañeiro, é un erro que vas para pagalo. O sea, se estás toda a temporada moi apretado, pode significar xa a sentencia. Esperemos que non, ainda queda moita liga, pero tamén ese erro tamén lle pode pasar a Amegrove. Pero sí que a priori sí que vai condicionar un pouco. Pois foi un erro importante porque o paga na clasificación a embarcación de Mugardos, que está unha diferenza xa importante de Amegrove. Imos debullar máis esta regata onde a tripulación de Amegrove logrou a terceira vitoria da temporada. Na primeira, Kenda, Bueu, Perillo, moi descolgados, e despois venlle unha igualdade tremenda, pero que tremenda casi que ata o último longo, entre Coruso e a Pobra. Sí, demasiado. Sí, o que pasa é que, bueno, non supemos manter ben o pulso coa Pobra e no terceiro longo se nos fórnsenos. E despois, ainda que no último manteñemos a distancia, pero non lle fomos capaces de recortar máis. Pero, bueno, o bonito é estar na pelesa, non estar no duelo e ter contrincantes que tes cerca e que sabes que se faz as cousas un poquinho ben, pois podes ganarlle. Entón,
é unha loita fermosa. Tendo en conta que Bueu e Perillo están como moi por detrás do resto de embarcacións, Coruso é quen mellor se adaptou. Por que se adaptou mellor? Bueno, sí, quizás o mellor perdemos menos remeiros, ¿no?, que eles en canto ao ano pasado, o bloque do ano pasado. Que ainda tamén perdemos, bueno, algúns, ¿no?, 3 ou 4 titulares, pero o mellor eles, penso que perderon máis xente e influe moito. Se non mantes un bloque para traballar, a remada e todo, un ano tras outro, isto é un deporte de equipo, pero milimetrado. Cantos máis kilómetros fagas xuntos, pois mellor vai a ir. Entón é complicado, se cambias moita xente dun ano para outro, é moi común que vaises segundos. E onde perdeu a Quenda, onde perdeu a regata Coruso, porque veíamos aí que saíades moi preto da Pobra. Sí, na Vilasoán, aí perdemos no terceiro longo. O terceiro longo foi onde se nos foron, fixonos quizás demasiado duro, e foronse aí, perdemos a regata. Como ves Mecos, como ve Iván a Mecos, que sabe o que é a Liga A, sabe o que é a Liga B, o rendemento que están a ter Bueu e Perillo, que están pagando unha barbaridade o salto de Liga? Hai tanta diferenza. A ver, como ben dice Benja, tens que ter unha base para poder traballar e seguir aspirando, tens que rodalo. O problema que tuvo o Bueu é que marcháronse moitísimos, e tuvo que renovar o equipo. E para estar na que xa te exige xa unha exigencia, pois agora están pagando o pato. Perillo non sei, creo que tamén ten algunha baixa que outra, non sei se tamén cambiarían o entrenador. Aí ou estás ou non estás, senón é o que lle está a pasar ahora mismo. Son a priori os que están aí abaixo, a verdad. E aquí estamos a ver outra vez máis o erro que cometeu Mugardos na quenda de honra. Hai dúas embarcacións, Vilasoán e Ares, que casi sempre están con a Pobra, con Coruso, están a moverse en 5 ou 7 segundos nas regatas que levamos disputadas. Mugardos estaba moito máis igualado con Amegrove. 3 regatas, Amegrove 3 vitorias. É intocable. Bueno, intocable non é nadie, pero dende logo ahora mismo pois sí que é o máximo favorito, non? E veselle navegar fácil e un bo traballo. O rival deles, dende logo, a priori era Mugardos. Ahora, co erro do sábado, pois teñen fácil, pero bueno, só van 3 regatas, isto é moi largo. Vilasoán e Ares, malia estar nesta quenda, son tempos semellantes os de Coruso e a Pobra. Sí, de feito, a semana pasada a Pobra gañounos por menos dun segundo, ¿no?, dende a outra quenda. Penso que sí, que temos un nivel parexo, no que vai influir que vayas nunha quenda, noutra, o vento, o cambio de mareas e tal, pero bueno, hai que apretar e penso que podemos estar nunha loita bonita esos tres equipos. Dende a distancia, como ve Mecos estas vitorias do veciño? É o mellor para eles, a verdad. Todo queda, como se dice, alá. A ver, alegro-me por eles. Sería moito mellor que Mugardos estaría na loita, porque sempre te dá ese aquel. Ahora mismo, supoño que tampouco se rendirán e non virán abaixo e non lle deixarán que se lle vaya todo tan fácil como podes pintar agora, pola clasificación. Esta foi a segunda regata da temporada na Liga A. Esta foi a clasificación. Amegrove 20.52, a 17 segundos a Pobra, Ares, Vilasoán a 21 segundos, Coruso 22 segundos, en 5 segundos 4 tripulacións, Mugardos a máis dun minuto, consecuencia do erro que tivo na primeira das viradas, e como é casi habitual, Perillo e Bueu, con moita diferencia, moi distantes dos primeiros postos. Esta mañá houve outra regata de Liga, a terceira temporada, regata Coroniza Coruso, unha regata un pouco distinta, eu creo que máis fermosa para os afeccionados. Sí, eu penso que sí, que é unha regata que para os aficionados é moi bonita de ver, porque tes unha ponte, ¿no?, da illa de Toralla, e ves pasar as treiñas por demais, entón é unha regata moi bonita de mirar e de comprobar o barco dende arriba, é unha sensación, e de remar tamén, porque a xente, bueno, máis nós, ¿no?, cando estamos na casa, pois claro, a xente do pobo anímache, notas que están en riba aí animando nese momento, neses tramos, e é unha regata moi bonita, penso eu. Unha mañá preciosa, e Coruso, durante un par de longos, aguanta o ritmo de Mugardos, que estaba nesa quenda. Sí, bueno,
fixemos unhas pequenas reformas xusto antes de comenzar a Liga e digamos que estamos adaptándonos un pouquiño a unhas novas medidas. Entón, está nos costando un pelín. Pero, bueno, hoxe, como ben dís, puidemos loitarlle 2 longos a Mugardos, que para min un dos favoritos, junto con Amegrove. Bueno, tamén no terceiro fallamos un pelín, pero, bueno, non é o noso rival. Penso que vamos a ir mellorando, non? E hoxe, bueno, un quinto posto, pois non está nada mal. Hai un momento en que quedades aí en terra de ninguén, Bueu e Perillo moi atrás, e Mugardos marcha. Sí, evidentemente non era o noso rival. Hubiera sido máis bonito se na tanda pois estivera Vilasoán ou Puebla, non? Pero, bueno, polo fallo que cometeron onte, pois tocoulle ir nesta quenda. De todos os xeitos, mira, voulle repasar. Primeira regata, Ares, Vilasoán, Pobra, Coruso. Segunda regata, Pobra, Ares, Vilasoán, Coruso. Sí. Hoxe, Ares, Pobra, Coruso, Vilasoán. Alternando posicións e diferencias mínimas sempre. Sí, sí, eso que te comentaba antes, é que é unha loita bonita, penso, entre os tres, que lle dá emoción e que os tres nos impulsará a ir a dar máis nivel cada un, porque sempre se estás en terra de nadie non acabas de mellorar, porque tampouco se miras o que está o seguinte no taboeiro moi lonxe, é complicado motivarte. E se o anterior tamén lle ganas moi fácil, pois tampouco nadie te apreta. Entón, bueno, vai ser unha loita bonita e só levamos 3. De momento os perjudicados fomos nós por menos dun segundo un par de veces, pero, bueno, pouco a pouco daremos guerra. Esta é a quenda de honra, con Amegrove, a Pobra, Vilasoán e Ares, a dende o comezo. Amegrove comeza a ter un papel determinante, xa no primeiro longo 5 segundos a Ares, medraron eses 5 segundos noutros tantos, na segunda das viradas 10 segundos, e así progresivamente. Digamos dese cuarteto, pouco coa incógnita do que vai pasar con Mugardos, pero dese cuarteto de Ares, Vilasoán, a Pobra e Coruso, parece que Ares está un punto por enriba. Sí, Ares parece que sí, que está un puntiño por riba do noso grupo intermedio. Pero, bueno, tamén parece que está por riba Mugardos e Amegrove deles. Sí que eles sí que están, parece que consolidándose como terceiros. Vendo os tempos, Mecos ten a sensación de que podería estar nesta Liga? Sí, sin duda. Podíamos estar nesta liga. A ver, é que a división das dúas ligas non está a dicir que haya menos nivel na B que na A. Non é dicir por dicir, senón tú reflexas ter... Volvo a repetir. Penaliza, digamos, esa última praza de descenso. Pero eu son partidario dun única liga, a verdad. Nós non somos a Cerredo de un, nin temos tanto, non son partidario, a verdad. Non lle gusta, Iván, o modelo de dúas ligas? No, dende o principio non estou totalmente en desacordo, a verdad. Bueno, un debate interesante. A Benja gusta, A mí sí, a mí gusta. Penso que lle dá máis emoción, o que de outra maneira pois sería o oitavo posto, noveno, que, bueno, ou, por exemplo, sétimo, vamos a ver, se estás noutra liga, pois como están eles agora, gañan bandeiras, penso que é unha motivación extra. E o segundo ten opción ao playoff. A mí non me disgusta. Quizás cando se creou este sistema, unha das cousas, ese foi o principal argumento, non? Todos eses equipos que quedaban de sétimos para baixo e que igual a metade de temporada xa non tiñan nada que facer, nin quizás mellorar a posición, nin ningún tipo de ambición. Pero isto, como todo, hai que poñer na balanza e saber os prexuicios, o sea, non podes... Claro que é bonito, como dice Benjamín, claro, se estás en terra de nadie é moi bonito gañar, ter as bandeiras, ter esa aliciente a máis. Pero que eu non o vexo así, porque estás vendo nos todos os peiraos que somos 8 plus nunha, 7 noutra, non hai naide. Eu xa, non sei, a mellor é ser pesimista ou negativo, pero para mí non é a solución. Está ben de cara ao que estamos a falar, se te quedas aí un pouco descolgado, como tiña pasado estes anos, pero creo que esa non é a solución. Para nós, para a Liga Galega, creo que non é a solución. Imos a recoller este debate para antesar os seguintes programas do Enxogo. Esta é a clasificación, terceira regata da Liga, terceira victoria de Amegrove. Mugardos volveu a súa posición, digamos, natural, foi segundo a 14 segundos, terceiro Ares, cuarto a Pobra, quinto Coruso, Vilasoán sexto, sétimo Perillo, oitavo clasificado a Embarcación de Bueu. E a clasificación da Liga, Amegrove 24 puntos, Ares segundo clasificado 18, Mugardos 17 puntos, a igualdade, a Pobra 16, Vilasoán 13, Coruso 11 e moito máis descolgados, Perillo e Bueu. Tendo en conta que Perillo e Bueu están moi descolgados,
Falamos con algún remeiro de Bueu a preguntarlle por qué esa diferenza do ano pasado a esta temporada. Nós prácticamente estamos nunha liga con Perillo intentando collelo, vai a ser o que temos o resto do ano, vais intentar pelear para non quedar últimos e intentar, aunque sea, ir ao playoff. O resto xa está noutro nivel que nós non chegamos. La marca perfecto tiene que ser una persona que esté en bastante sintonía con el entrenador, que comparta sus ideas tanto de remada como de estrategias de regata y sobre todo un tío que tenga temple, que sienta el barco y que note lo que le pide en cada momento. Un tío lixeiro, forte e sobre todo con un sentido da cadencia natural, que non, o sea, sea un tío acompasado, que teña unha sensación de ritmo, un don de saber a frecuencia, esas cousas. Ten que ter unha sensibilidade especial, vale? Ten que ter moi metido dentro de sí o que son os tempos da remada. No caso de que haxa condicións especiais, nunha regata dun tipo de Teresa Herrera, por exemplo, saber acoplarse un poquinho á onda dependendo do momento da regata. Ten que saber levar ben o ritmo, ten que ter agresividade, ten que ter o control da remada, ten que tamén ter certo sentido táctico para cando hai que atacar e responder nunha regata. Ten que ser unha persona, unha muller con experiencia, é todo. Eu creo que os marcas realmente son a alma do equipo, que eu creo que é o básico do equipo. Como é o marca perfecto das embarcacións para Benja? Bueno, sí, é un pouco todo o que dixeron os compañeiros, pois é certo. Penso que o mellor non a alma de equipo, o equipo ten que ser todos, non penso que sea máis importante pois o marca que o dous, que o proveer. Pero sí que ten que ser pois saber levar o ritmo, notar o que lle pide o barco e darlle o que quere o barco. Se o barco necesita máis ritmo, acabar máis, sacar menos, de repente subir e entrar rápido para coller máis ritmo, sí que ten que sentir eso e ser capaz de transmitirlle o resto do equipo, evidentemente. E na cabeza de Iván, como sería o marca perfecto? O marca, como ben dicen todos, é que ten que reunir casi todas as cualidades nunha mesma persoa. Ten que ter de todo un pouco e, sobre todo, como recalcan varios, ter esa sensibilidade e notar, navegar ben o barco e saber o que lle pide, sentir o barco dunha maneira. Saber os tempos, saber ao que está a facer en todo momento. Se tes unha persona con esas cualidades que a veces son innatas, por tema de ritmos, de frecuencias, pero que tenga esa sensibilidade de saber en todo momento, o como dice ben, o que lle pide, o que necesita, tes unha persona, para mí, sería a máis completa. Unha das persoas máis completas para poner nese determinado posto. A importancia dos marcas nas embarcacións. Debullamos a Liga A, imos coa Liga B. A fin de semana pasada houbo 2 regatas, esta fin de semana só houbo unha. Chapela, terceira regata da temporada e terceira vitoria para a embarcación de Mecos. Unha Liga B, Iván, onde eu creo que os postos, as posicións están moito máis definidas que na Liga A, porque os tres de abaixo, por exemplo, Cesantes, Mera e Vila, suelen quedar a unha distancia moi importante, incluso Mera de Vila e Vila tamén de Cesantes, como que está todo máis diferenciado, con moitas máis desvantaxes. Como ben marcan os tempos, algo así, non hai esa igualdad que hai, por exemplo, na marxe media que poden ter na A, que é moi bonito, que dice que tens que estar sempre moi activo, porque a mínima, que te pode dicir antes, ben, con equipos moi parellos, con as diferencias dunha tanda a outra, podes te meter cualquiera. Na nosa liga, na B, neste caso, non. Como tú ves comentando, hai un pouco de brecha entre os de abaixo e os de arriba.
Víamos aí, por exemplo, nesta virada, reflectía moi ben o que esta división na zona baixo. As diferencias entre Cesantes e Vila son moi grandes, entre Vila e Mera tamén son moi grandes. Entón, cada regata entre estas tres embarcacións é case que unha crono para cada unha. Sí, como están ahora reflexando, é que pode ser partir desa, pero bueno, é que cada club sabe o que ten e como poderon sacar. Hoxe en día temos moitos problemas, Benji tamén pode comentarlo. Sacar unha treñera adiante, hoxe por hoxe é moi custoso. Claro, niso repercute a estar a certo nivel ou a outro nivel. Xa estar ca treñera no mar xa é un logro. Claro, ojalá poideran xuntalo mellor e dar aínda máis de sí, pero é que é un problema que nos está a lastrar a moitos equipos, tanto na A como na B. Coruso, que estivo ano pasado na Liga B, como ve este ano esta Liga B, digo porque apareceu algún equipo, pero desapareceron tamén equipos. Como ves o nivel? Sí, o ano pasado evidentemente había un nivel máis igualado entre os 4 primeiros, pois variábamos, non? Ganaba un, ganaba outro. Non, iso foi ata o final. Sí, hasta o final, foi de infarto. Entón, este ano, de momento, parece que non. Parece que os compañeros de Mecos pois dominan claramente a Liga. E que, bueno, eu penso que, evidente, como decía el antes, teñen nivel de pasar na A. O que pasa, claro, ao non poder subir os 4, pois subiu Bueu, Perillo e nós. A pena foi que Bueu e Perillo baixaron o nivel e agora mesmo pois penso que eles teñen máis nivel que Bueu e Perillo, pero evidentemente miro que non está tan reñido como o ano pasado, pero bueno, son 3 regatas solo, a ver se Castropol se lle acerca un pouquiño a Mecos, un pouquiño máis, que algunhas pois tampouco está tan lonxe. Digamos, nesa virada estivo moi preto Castropol nesta regata de Mecos. Moveuse a 1 segundo, a 2 segundos... Xa outro día na Cabana tamén andaron cerca. A ver, son equipos que, repito, Castropol, ainda que levaba anos sin salir, pero xa ten moita experiencia. Estamos falando de que xente correuda, xente que ten moitas horas, ten moitos anos atrás, que non puderan sacar hasta ahora, terían os seus motivos, pero están facendo realmente ben. E oxalá sigan e se manteñen. É das mellores noticias, non? Para o remo galego, que apareza Castropol e que teña ese nivel que di Iván, que está aí a 5 segundos de Mecos, 4 ou 5 segundos. Logo unha boa noticia, sempre que hai unha treña nova, incluso de Mera, é unha boa noticia, de que non dé o nivel, polo menos pois o que diga, conseguiu dar o paso de ter a treña no mar e ser un club máis que agora ten que pouquiño a pouquiño ir traballando para ir subindo, pero é unha boa noticia que haxa un máis. E o de Castropol tamén, moi ben, o ano pasado pois non saíron porque tenían máis problemas, pero este ano conseguiron sacar o bote e están demostrando un nivel bastante bo. De feito, pois é o que máis cerca está de Mecos. Só hubo esa regata que vimos na Liga B, esta é a clasificación, moita igualdade por arriba, pero terceira vitoria da temporada para a embarcación de Mecos. 20 minutos 12 segundos, a 5 Castropol, Rianxo foi terceiro, pero despois quedou descualificado, Chapela, Cesantes, e a diferenza xa moi grande, unha fenda importante, os dous últimos clasificados, Vila de Cangas e Mera. Clasificación da Liga, Mecos Mondariz 21 puntos, segundo clasificado Castropol a só 3 puntos, 18, terceiro Chapela, cuarto Rianxo, quinto Cesantes, sexto Vila de Cangas e sétimo Mera. Ola, moi boas a todos outra vez. Hoxe imos a falar da forza máxima que aplica un remeiro, que é ese pico de forza que o remeiro consegue aplicar no tolete ao longo da padexada e que adoita producirse máis ou menos cando o remo está a 90 grados, isto é, perpendicular á dirección de avance da embarcación. Este valor de forza máxima depende, por suposto, da capacidade física da forza do remeiro, pero tamén depende de outros parámetros, como pode ser a técnica de remada e, por suposto, o setup da embarcación, posición do tolete, da bancada e tamén do apoio dos pés. Agora estamos vendo nunha gráfica a curva media dun remeiro en regata, pero vexamos que pasa se este remeiro consegue subir un 5% a súa forza máxima, pasando de 97 kg a 102 kg de forza máxima. Pois numéricamente ao cabo da regata significa o seguinte, que a forza media que o remeiro consegue aplicar en cada padexada sube 1,8 kg. A nivel de potencia isto supoñen 98 vatios positivos máis aplicados.
que ao longo da regata son 1,9 segundos menos de tempo para a embarcación. Dun xeito agregado, se temos 3 remeiros con este 5% máis de forza máxima, estamos ganando case que 6 segundos ao cabo da regata. En definitiva, a forza máxima é un parámetro moi importante e depende fundamentalmente da capacidade física do remeiro e do seu adestramento de forza-potencia durante a tempada e na competición. E pequenas modificacións da forza máxima, tan só dun 5%, poden chegar a supor ao final dunha regata 2 segundos por cada remeiro. Así que xa sabedes, no remo non só vale a maña, tamén a forza é moi importante. Saúdos, vémonos a próxima semana. A forza e os máis fortes no comezo da temporada son a Megrove Liga A, Mecos e Liga B. Temos un remeiro de Mecos que foi tamén adestrador en categorías inferiores, temos adestrador de Coruso, que no seu día tamén foi remeiro de Mecos. Imos falar dunha xeración de xuvenís da embarcación de Mecos que quizáis está chamada a ter un papel protagonista. Félix Duarte, Dani Folgada, Mateo, Xieiro, Manuel Allo, Iván, como remeiro de Mecos. Son rapaces, campeóns de España de bateis, de traiñeriñas. Estamos ante unha das mellores xeracións xuvenís de Mecos. Que ahora mismo sí. Eu penso que sí. E aparte están demostrando. O que hai que tratar é ter esta xuventude que nos toca ahora a nos vivir, xalá lle toque a outros clubs. Pero bueno, hai un bo traballo detrás traballado que agora está salindo a flote. Pero non é chegar a onde chegaron e seguir crecendo. Que non só se queden aí, senón que sigan hasta chegar aos propios límites que teñan eles. Estamos falando dunha xeración do 96, do 97, como se xestiona un adestrador a unha xeración, por exemplo, como esta, para que se manteña, que é importante o que di Iván, ¿no? Que se manteñan, que teñan continuidade, senón... Claro. Nada, intentar manterlle a motivación. Sobre todo complicado cos chavales, claro, os juveniles, pois o que vimos este ano, non? Ganaron todo, o mellor dar o paso a senior, de repente atopas que xa non ganan, pois tan fatado de España, de tal, tens que intentar como sea que manteñelle a motivación e que queran seguir con ansias de dar máis deles e de que sepan que remeiro non é nun ano no primeiros años, no primeiro ano non vas a dar o mellor de ti na categoría. Non é como o último ano de juvenil si estás o máximo, xa non hai máis. Levaslle un ano os que son de primeiro ano, evidentemente tires mellor. En senior tes varios anos para desenrolar e o mellor hasta os 25, entre 25 e 30 é o mellor momento dun remeiro. Eso que teñen que asimilar, a veces teñen demasiada ansia de subir e querer, pois, eran os mellores e queren seguir sendo os mellores. E teñen que saber darlle un poquinho máis de tempo. Nota, Benja, nestas categorías cos rapaces, por exemplo, teñen en mente Liga CT? Ou falan de Liga CT? Sí, eu penso que sí. Igual que tiña eu e que tiñamos todos. O sea, a CT é a élite do noso deporte, é normal que o teñan en mente. Penso que sí. Iván, ti veches a estes rapaces en categoría cadete, digo, cando un ten 13, 14 anos, 15 anos, fala de Liga CT? É un aliciente que é moi bonito, entendes? É o que, como dice Benjamín, é que nos é o que aspiramos a nivel de banco fixo é o máis, entendes? Tú como cando eres pequeno, cando eres que sempre vas a fijarte nos maiores e na máxima categoría. De aquela xa siguen a CT, saben, a mellor saben ainda mellor que a ti as alineacións, os equipos. Ese como que estamos a falar agora, que hai que manterlle ese ánimo a que sigan e claro, a imprudencia que teñen eles é que non teñen esa paciencia que cos anos vas conseguindo e hai que saber leválos e tratar de que sigan. Xa non só como a nós, que sí, moi bonito, ganaron e moi contentos por todo, pero iso que hai que fomentar en todos, porque senón estamos volvendo o problema que está existindo hoxe en día. Seguimos os mesmos toda a vida remando, pero estamos a falar de que hai dúas que xa deixaron de estar no mar. Entende? Hai moitos problemas por seguir, cada un sabe as súas, como se suele decir, pero iso que temos que tratar de conseguir, que todos os equipos, cuanto máis xeración de abaixo, tratar de subir todo para arriba e que se manteña. Esta é unha das xeracións de ouro do remo galego, sérvenos de transición para ir cara a Liga CT. I wanted the fame, but not the cover of Newsweek. Oh well, guess beggars can't be choosy. Wanted to receive attention from my music. Wanted to be left alone in public, excuse me. But wanting my cake and eat it too. And wanting it both ways. Fame made me a balloon. Cause my ego inflated when I flew see. But it was confusing. Cause all I wanted to do was be the Bruce Lee of loosely abused ink.
Use it as a tool when I blew steam. Hit the lottery, ooh wee. But with what I gave up to get, it was bittersweet. It's like winning and used me. Ironic, cause I think I'm getting so huge, I need a shrink. I'm beginning to lose sleep. One sheep, two sheep, going cuckoo and kooky is cool key. But I'm actually weirder than you think. Dúas regatas da Liga San Miguel, Liga CT esta fin de semana, Igualdade Máxima, Sociedade Deportiva Tirán Cabo da Cruz e Mal, dúas fins de semana xa, San Bartolomeu de Meira. O campeón galego do ano pasado vive, Piqués adestrador, despois de 3 jornadas, o cambio de técnico. Destituído Farral e chega Quique López, un asturiano. Sí, bueno, claro, é complicado saber o que lles pasou pola cabeza. Non sei se tenían algún problema máis que o deportivo ou simplemente foi por os resultados. Un poquinho precipitado parece, non? Botar así un entrenador simplemente por os resultados. O ano pasado foi campeón galego e ben, e ascendeu con todas as da lei, o que pasa que tamén pasoulle un poquinho como a Perillo ou a Bueu, non? Que perderon parte do equipo e evidentemente a CT é moi exigente e a élite. Pero bueno, Perdeu 7 titulares do ano pasado. Claro, exacto. Entón, eso é moi complicado dar o nivel. Penso que non é tanto o problema de entrenador como de eso, como de perder 7 homes nun bloque e agora ter que loitar cos mellores, non? San Bartolomeu cerrou esta a proba de San Pedro, cerrou a clasificación e Iván, estamos a ver na Liga CT, non sei se pudeches ter visto algunha das regatas, pero é fin de semana tras fin de semana, duelo Cabo-Tirán. Isto é impresionante, que é formosísimo. Mira como dúas tripulacións galegas estando no máximo que estén aí a tirar a floxa e Bobou, Bastía e que é impresionante. A mí xa fai anos que non se vía unha igualdade, porque non é solo eles, hai unha igualdade na mitad de tabla que é impresionante, que está moi igualada, como nos pasou ano pasado con Coruxo, na Liga B que estábamos aí, que é que iso, ao final, é o que como espectador e como remeiro que máis vives, que estés aí, e máis barrendo pa casa que mellor escaparate que poder ter. Este ao final, vence Hondarribia en San Pedro, segundo Urdaibai, en menos de un segundo a diferenza entre Tirán e Cabo, e que chegaron proa con proa. Xa fin de semana pasada estiveron toda a regata así. Así toda a regata, virada tras virada, e a verdad que é increíble. Moi difícil de ver, isto é unha maravilla. Para todos os seguidores do remo, isto, dende logo, é espectáculo puro. E mirar así a dos equipos aí arriba, sabendo que teñen menos medios que os equipos do norte, moitos menos medios, é un mérito tremendo. E a igualdade que teñen é un duelo fermosísimo. Iso acontecía o sábado, vitoria de Hondarribia. Esta mañá a igualdade volveu ser máxima. E tanta igualdade, Iván, que esta mañá van en quendas distintas, Cabo e Tirán, e volve a haber un segundo de diferenza entre as dúas, indo en quendas distintas. Xa estás dicindo ti, é que é impresionante. É o mellor que pode estar pasando, a verdad. E cousas non habituais, pero que a veces pasan, aí o Piqueiro de Portugalete a punto de caer o mar, e que en sí cae o mar é un dos remeiros galegos que ten Dani en Astillero. David, aí cae o mar. Non é habitual, pero ás veces pasa. Pasa que como na Liga ACT temos tantas cámaras, pois sempre se ve máis. Sí, non pasa. Incluso acordome un ano que chegaron a caer tres remeiros en Castro, creo que foi. Sí. Non, a forza que fai a pica, pois depende como entres, fai moita forza, non parece visualmente o que nunca o fixo, pois non parece pa tanto, pero sí que ten a súa complicación. E máis aí con regatas de mar, en que o barco salta na ola, sube e baixa, pois non é tan complicado caer. Cabo estaba na segunda quenda, Cabo foi superior a Caico, a San Pedro e a San Xoán, e movéndose en tempos semellantes os da Sociedade Deportiva Tirán. Antes falábamos de Meira, non mellorou demasiado a diferenza, hoxe sí, pero onte non, Meira con respecto a Meira, digamos, de Quique López con respecto a Meira de Farral, máis ou menos mantivos en tempos semellantes. Hoxe non, como competimos a mesma hora, non o pude mirar. Hoxe estivo algo mellor, pero tamén é certo que Portugalete cometeu ese erro. E entón estivo máis preto de Portugalete que noutras regatas. Quero dicir, non se perciben grandes diferenzas, tamén é certo que leva moi pouco tempo. Claro, tampouco tamén sería increíble, non? Que chegara en uns días, sería como tocar coa varita máxica e que foran para arriba. Habrá que tamén darlle tempo e a ver se melloran un pouquiño, pero vamos, que a complicación maior que tuvo Meira pois foi perderse sete titulares, entón é complicado. E o mellor pois
non se estaba traballando todo ben que se puidera. E, bueno, a ver agora se con Enrique pois melloran un pouquiño, polo menos pelesar un pouquiño, non estar tan lonxe, sabes, do penúltimo. Que bonitas son as ligas, Iván, cando hai varios equipos que compiten pola vitoria, porque Orio Ose sorprende tanto Urdaibai como Hondarribia, e outro máis que consigue unha bandeira, Orio. Non sei dicir, outro máis arriba, outro jalo que quere cantar, como se sei dicir. É mellor, porque se son dous a repartir, agora se mete outro pola disputa, moito mellor porque vai ser máis igualada e pode haber o que dicía antes, ben, se estás aí e te están a apretar por detrás, hai que espabilar, que senón xa nos veñen detrás. Entón, iso que fai, o que te fai engancharte deste deporte. Estas pequenas cousas son as que dices tú merece a pena. Entendes que estén aí e que haya a máxima igualdade. Esta é a clasificación, 5 regatas de Liga, Hondarribia líder, 57 puntos, Urdaibai penalizando a mala fin de semana que tivo en Galicia, segundo clasificado, con 49, Orio terceiro e as grandes novas, Sociedade Deportiva Tirán, cuarto clasificado, 42 puntos, Cabo da Cruz, quinto clasificado, a só un punto de Tirán, 41. Tremendo que estamos vivindo esta temporada con Tirán e Cabo. Meira abaixo, 5 regatas, 5 veces pecha cancelas, 5 puntos. E vivimos hoxe tamén xornada clasificatoria da Liga Euskotren. Tampouco foron grandes noticias pro remo galego, porque Cabo foi quinta, digamos que queda fora dese cuarteto de honra da Liga Euskotren. Non mala noticia, non digamos daquela época que non era un club, eran varios clubs do chamado Rías Baixas, agora que as rapazas están a un nivel inferior das vascas. Sí, é unha pena, dende logo, pero bueno, hai anos, claro, aquel equipo pois desfísose, entón, bueno, agora hai outros 3 equipos en Galicia, non?, que empezan a competir na categoría femenina. Bueno, mal por un lado, ben polo outro, non?, que, como se suele dicir, antes era un só equipo e, claro, tiñan xente millor. Dende logo dominaron os primeiros anos, creo que impulsaron o remo femenino moi arriba. Ten moito mérito. Ahora mismo, pois, bueno, as vascas colleron o pulso e están dominando, pero bueno. Se Iván comentabas todas as dificultades que hai, xa no remo masculino, esas dificultades son moitísimo maiores no remo femenino, para sacar embarcacións. Efectivamente, é que é moi complicado. E que non estean na Liga Euskotren tamén é malo, digamos, porque é un escaparate que se perde. É malo, pero este ano, como temos aquí, bueno, se conseguiu sacar 2 equipos máis, que estamos nós como San Martiño, está tamén Chapela, pois bueno, dentro da fatídica noticia de non estar, pero que Cabo ten proyección, é un equipo que ao mellor agora non, ten moito mérito, son nenas da lá, o sea, e terán que esperar, como todos temos que esperar un pouco, ese é un traballo que se mantén será a largo plazo, ese chaval non hai que deixalas de lado, porque dará máis de sí. Que pasa? Que como todo no seu tempo ten que ter traballo, como ben se dicía, os primeiros anos sí que avasallamos, claro, pero tiñamos a sorte de elexir, entendes? Ahora o que se trata de facer, o que se debe de tratar de fomentar é que cada club consiga ter un... Xa é difícil en homes, como estamos a falar, pero ojalá, o mellor sería que cada club poidera dispoñer diso, para poder xa dispoñer dunha liga como Dios manda. Unha liga femenina propia, igual que temos na masculina. Poder competir, que é así de sempre, é complicado, pero camiños hai que seguirlos e tens que seguir traballando. Ojalá consigamos meter el día de mañán, estar 3 na escuadrén e que só sean 2. Entón xa lle cambiarían o nome da liga, pero bueno. Entón... Sí que cambiaría. Bueno, xa vimos a clasificación da Liga CT, vimos que Cabo quedou quinta nesa clasificatoria da Liga Euskotren. A fin de semana seguinte, Orio.
Imos concentrar case que estes 40 minutos de programa en dúas preguntas para Coruxo. Sexto clasificado, cal é o posto o que aspira, digamos, o debutante da Liga? Ou un dos debutantes? Non hai que poñerse teito, eso sempre é un erro. Aspiramos a mellorar, a coller ben a remada, o xeito, e mellorar postos. Hasta onde? Eso máis ben o marcan os rivales. Estivemos estes días facendo como unha quiniela. Primeiro, segundo, terceiro clasificado da Liga A. A quen colocarías, Benja? Bueno, ahora mismo penso que nódase que a Megrove si ten un puntiño por riba e co erro de Mugardos colocarías primeiro a Megrove, segundo a Mugardos e terceiro a Ares. En a Liga B, Iván, Mecos, 3 regatas, 3 vitorias, intocable ou non? No, como te relajes un pouco, van te vir os asturianos que te van por andar, o sea, tens que andar aí e non relajarte en ningún momento, porque sabes que te van a estar aí, non hai unha diferencia como pode haber de 20 segundos que dices tú, hai unha diferencia notable, non hai ninguna diferencia. Hoxe o que te dá o mar, mañán pode te quitar. Caete un home mar como pasou na CT, xa estás... é que non te podes relajar, xa, en ningún momento. A fin de semana pasada, todos os adestradores da Liga, Gas Castropol, que dixo que non quería votar porque non tiña coñecementos grandes de como eran os clubs galegos, votaban por Mecos como claro campeón da Liga B. Cal son para Iván, digamos, as 3 posicións desta Liga B? Primeiro, segundo e terceiro clasificado. Claro, campeón. Vas dicir Mecos, ves? A ver, de momento sí, pero non é como se empeza, senón como se acaba. Ojalá, porque estou eu, pero ojalá seamos nós. Nós, Castropol, vexo moi ben ahora mismo a Coi, que non me sale o nome, a Rianxo. A Rianxo? Como terceiro, sí. Esa sería a miña primitiva, como lle queres chamar. E unha pregunta xa rápida para os dous. Sociedade Deportiva Tirán Cabo da Cruz. Por quen apostas? Porque agora na clasificación só están un punto, un do outro, un punto. Igualados, igualdade máxima. Esta fin de semana nas dúas regatas son un segundo. Indo en quendas distintas e na mesma quenda. Home, eu aposto por Tirán, pero claro, eu remei ali con eles tamén 3 anos e pico, casi 4, entón teño moitos compañeiros e teño cariño, no, o club de estar ali. E aparte que os miro remar moi ben este ano, gústame como reman e os miro remando ben, é forte, acaban regatas moi ben, aposto por eles, pero bueno, non son moi imparcial. E Iván, como se ve, digo, Tirán vive un pequeno cambio con respecto á temporada pasada, Cabo Man tivo bloque ainda que perdeu un par de remeiros importantes. Como ve ese duelo, Iván? Cabo son tozudos, así que non van a dar o brazo a torcer, eu penso que o mellor a final de temporada, como ten esa pequena marxe de ter máis experiencia, de manter o bloque, eu penso que o mellor Cabo pode acabar por riba de Tirán, pero bueno, é a miña opinión. Creo que se enfaden os de Tirán. Aquí non te preocupes que non se enfada ninguén, que pasará moita xente. Moitas gracias aos dous por vir, Nada, a vos por facer este programa que fai falta para correr o Valle para arriba. Pois foi o segundo en xogo traíñas, case que se repetiron os titulares da fin de semana pasada. Temos 2 líderes invictos, un na Liga A, Megrove, outro na Liga B, Mecos, e temos un duelo apaixoante na Liga CT entre a Sociedade Deportiva Tirán e Cabo. A seguinte fin de semana, volvemos.